Hay un século y medio, una mociña con poco más de 20 años mudó la historia. Iso de mudar la historia no es cosa que aconteza todos los días. Ella era consciente de que sus libros abrían caminos, que con ellos levantaba una bandera de la que no iba a desertar. De feito, este recanto del mundo llamado Galiza no es lo mismo após Rosalía de Castro. Hay un antes y un después. As palabras que lanzou abriron moitos ollos e calmaron moitas sedes. Non é difícil decatarse da sequidade nos beizos desa cultura silenciada por xeracións e xeracións, mesmo con violencia. Na escola, nunca o esquecemos, a rapazada que usaba a lingua de follas novas era castigada vilmente. As palabras de Rosalía dábanlle dignidade e sentido á fala do pobo galego e as súas vidas en nome. As traballadoras e os traballadores conseguían un espello para pensar e un altofalante para denunciar os abusos que padecían. Por xiadas, por calores, desde que amañece o día, dou a terra os meus sudores, mais canto esta terra cría. Todo, todo é dos señores. As mulleres, condenadas desde o berce a unha cadea perpetua de explotación e mudez, gañaban o dereito á palabra. O que me conmoveu sempre, e polo tanto non podía deixar de ter un eco na miña poesía, foron as innumerables coitas das nosas mulleres. No campo, compartindo mitade por mitade cos seus homes as rudas faenas, na casa, soportando valerosamente as ansias da maternidade, os traballos domésticos e as arideces da pobreza. Soias, o máis do tempo, tendo que traballar de sol a sol e sin axuda para malmanterse. Diversas formas de amar e de vivir a sexualidade, o que hoxe chamamos LGTBQ. Sobraban as censuras. Solo a virxen é máis hermosa. Queres ti, bendita santa, e o teu rostro, pelegrino, o temido demo espanta. De ti vivo enamorada, en ti penso con fervore, con fervore. Que eu ben sei que te contenta este puro e santo amore. Quen poidera, xunta ti vivir segura, manantial de mel, derrama, pura fonte de ternura. E Galiza, a quen ela, a pesar de tantos ataques, sempre defendeu con perseveranza como a súa patria, forzaba as chaves para soñar un mañá diferente. Pobre Galiza, non debes chamarte nunca española, que España de ti se olvida, cando eres ai tan hermosa. O amor da patria me afoga. Escribí unha obra con que inaugurou a literatura galega contemporánea. O seu inmenso segundo libro no noso idioma vai dedicado ás persoas que se organizaban, volvendo para a súa patria os ollos e o corazón. A patria galega, sempre a patria galega, no centro dos seus desacougos, tamén na súa obra en castelán. Que es el silencio, hermano de la muerte, y yo no quiero que mi patria muera, sino que como Lázaro, Dios bueno, resucite la vida que ha perdido, y con voz alta que la gloria llegue. Le diga al mundo que Galicia existe. Ese amor que ela aqueceu e proxectou é un alento que aínda hoxe mapea horizontes.
abre por vires e renace día a día en cada persoa que levanta a cabeza para que Galiza exista. Nun mundo mellor, diverso e igualitario. Un mundo, en fin, máis rosaliano. Viva Galiza! Da catedral campana, grave, triste e sonora, cando o rayar do día o toque de alba tocas. No espazo silencioso, soando malencólica, as túas badaladas, non sei que despertare me acordas. Foron algúns tan puros. Foron algúns tan puros como o fulgor da aurora, outros cala a esperanza que o namorado soña. E o derradeiro inquietos, miña luz, mitá mentiras, mitá un prazer sen amor, sen nome, e min unha sorpresa aterradora. Follas novas, non salía de casa. Nacín cando as plantas nacen. Nacín cando as plantas nacen. No mes das froles nacín. Nun alborada, mai niña. Nun alborada de abril. Por eso me chaman rosa. Mais a da triste sorrir. Con espiñas para todos. Sin ninguna para ti. Des que te quixen ingrato. Todo acabou para min. Que eras ti para min todo? Miña gloria e meu vivir. De que pois te queixas, Mauro? De que pois te queixas, di? Cando sabes que morrera por te contemplar feliz. Duro cravo me clavaches, con ese teu maldecir. Con ese teu pedir tol que non sei que dormir. Pois dinche canto dar puden. Avariciosa de ti. O meu corazón che mando cunha chave para o abrir. Nin eu teño máis que darte, nin ti máis que me pedir. A xustiza pola man. Aqués que ten fama de honrados na vila, roubáronme tanta brancura que eu tiña. Botáronme estrumes nas galas dun día. A roupa de cote puñeron mantiras. Nin pedra deixaron en donde eu vivía. Sin lar, sin abrigo, morei nas curtiñas. O raso cas lebres dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería, morreron, morreron ca fame que tiñan. Quedei deshonrada, mucháronme a vida. Fixéronme un leito de toxos e silvas. E entanto, os raposos de sangre maldita, tranquilos nun leito de rosas durmían. Salvádeme ou suexes. Salvádeme ou suexes de rei tolería. De min se mofaron, vendeume a xustiza. Bon Dios, axudaime, de rei inda. Tan alto que estaba, bon Dios, non me oira, entonces cal loba doente ou ferida, dun salto con rabia pillei a fouciña, rondei pase niño, ne as ervas sentía. E a lúa escondíase e a fera dormía, cos seus compañeiros en cama mullida. Mireime con calma e as mans estendidas dun golpe dun sollo deixeinos sin vida. E ao lado, contenta, senteime das vítimas tranquila esperando pola alba do día. E entonces cumpreuse a xustiza. Eu neles e as leixes na man que os sería. Follas novas, Rosalía de Castro. Castellanos de Castilla, tratade ben os gallegos. Cando van, van como rosas. Cando ven, ven como negros. Cando foi, iba sorrindo. Cando veu, viña morrendo. A luciña dos meus ollos, o amantiño do meu peito. Aquel máis que neve branco, aquel de dosuras cheio.
aquel por quen eu vivía e sin quen vivir non quero. Foi a Castilla por pan, e Saramagos lle deron, deronlle fel por bebida, Peniñas por alimento. Deronlle, en fin, canto amargo, ten a vida no seu seo. Castellanos, castellanos, tendes corazón de ferro. Tecín soy a miña tea, sembrei soy a meu naval, soy a bou por leña monte, soy a veixo arder no lar. Nin na fonte, nin no prado, así morra coa carrax. El non ha de vir marguer, el xa non me pousará. Que tristeza, o vento soa, canta o grilo seu compás. Ferve o pote máis meu caldo, sueñate e desear. Cala rulos teus arrulos, ganas de morrer me dan. Cala grilo que se canta, sinto negras oídas. O meu homiño perdeuse, ninguén sabe onde vai. Anduriña que pasaches, con elas ondas do mar. Anduriña, boa, boa, ven e dime onde está. ¡Follas novas! Por ir o baile, a Ramallosa, por ir o baile, morena, perdín a moza. Perdín a moza, déxala ire, no canto de esa morena obra de vire. Ti querías y eu non quero, ti querías y eu non quero. Ti levas la vida triste y eu ven alegre se alevo. Hay que virala, hay que virala, a navalla do Pepe non corta nada, non corta nada, corta bastante, ten cuidado, me niña, co estudiante. La madre que te parió debía ser una rosa. Hay que virarla, hay que virarla.
Sí, va a ser la perdida. Cando a luniña aparece e o sol nos mares se esconde, todo é silencio nos campos, todo na ribeira dorme. Quedan as veigas sin xente, sin ovelliñas os montes, a fonte sin rosas vivas, os árbores sin cantores. Medroso o vento que pasa, os pinos xigantes move, e a voz que levanta triste, outra máis triste responde. Son as campanas que tocan en sons de morte, e o corazón din, non olvides os que para sempre dormen. Se a vernos, marica, nan trote viñeras, a festa do seixo na beira do mar. Ti riras, marica, cal nunca te riches, debaixo dos pinos do verde pinar. A sombra dos pinos, marica, que cousas chistosas pasaron, que rir toleirón. Relouca de arriba, relouca de abaixo, iñamos, viñamos, e o bombo pompón. Os cóchegas brandas, as loitas alegres, os berros, os brincos, os contos sin fel, todiños peneques, alegres todiños, e a Nosa Señora detrás do tonel. Cantares gallegos. Alborada, primeira parte. Vaite noite, vai fuxindo, vente aurora, vente abrindo, co teu rostro que sorrindo a sombra espanta. Canta, paxariño, canta, de poliña en poliña, que o sol se levanta polo monte verde, polo verde monte alegrando as ervas, alegrando as fontes. Canta, paxariño alegre, canta, canta porque o millo medre, canta, canta porque a luz te escoite, canta. Canta, que fuxeu a noite. Noite escura, logo ven, e moito dura co seu manto de tristura, con meigallos e temores, agoreira de dolores, de pesares, cubridora en todo mal, sal,
que a auroriña o ceo colora con árboles que enamora, cun sembrante de ouro e prata, teñidiño de escarlata, cuns vestidos de diamante que lle borda o sol amante entre as ondas de cristal. Sal, señora de todo mal que o sol se abrila nas cunchiñas do areal, que a luz do día viste a terra de alegría, que o sol derrete con amor a escarcha fría. Silencio. A man nerviosa e palpitante o seo, as niebras nos meus ollos condensadas, con un mundo de dudas nos sentidos e un mundo de tormentos nas entrañas. Sentindo como luchan en si igual batalla. Inmortales deseos que atormentan. En cove que matan. Mollo na propia sangre a duda pruma. Rompendo a vena hinchada. Y escribo, escribo para qué. Volvede. O más fondo da alma, tempestuosa imaxe. Ide a morar cas mortas relembranzas, que amante embrosa no papel so escriba. Palabras, e palabras, e palabras. Da idea forma inmaculada e pura, donde eu velada. Corre o vento, o río pasa, corren nubes, nubes corren camiño da miña casa. Miña casa, meu abrigo, vanse todos, eu me quedo sin compaña nin amigo. Eu me quedo contemplando as laradas das casiñas por quen vivo suspirando. Ven a noite, morre o día, as campanas tocan lonxe o tocar da Ave María. Elas tocan para que rece, eu non rezo, que os alocos afogándome parece que por min ten que rezar. Campanas de bastabales cando vos oio tocar, morrome de soidades. Campanas de bastabales, parte quinta. Unha vez tiven un cravo, cravado no corazón, e eu non me acordo xa se era aquel cravo de ouro, de ferro ou de amor. Só eu sei que me fixo un mal tan fondo, que tanto me atormentou, que eu día e noite sin cesar choraba, cal chorou Madanela na pasión. Señor, que todo podedes, pediñe unha vez a Dios, daime valor para arrincar dun golpe cravo de tal condición. E doumo Dios e arrinqueino. Mais, quen pensara? Despois xa non sería, xa non sentín máis tormentos, nin soupen que era de lor. Soupen só que non sei que me faltaba, entón o cravo faltou. E sei que tiven soidades daquela pena. Pon Dios, este barro mortal que envolve o espírito, quen o entenderá, señor? Follas novas. Estranxeira na súa patria, na xa vella baranda entapizada de ebras e de lirios, foise a sentar calada e tristemente frente do templo antigo. Interminable procesión de mortos, uns en corpo no máis, outros no espírito. Ben pouco a pouco aparecer na altura do direito camiño, que monótono e branco le rumbraba, tal como un lenzo nun herbal tendido. Contemprou cal pasaban e pasaban, collendo hacia o infinito, sin que fixeran nela os ollos apagados e afundidos, deran sinal nin mostra de habela nalgún tempo coñecido. E uns eran seus amantes noutros días, deudos eran os máis e outros amigos, compañeiros da infancia, servintes e veciños. Mais, pasando e pasando diante dela, foron os mortos aqueles proseguindo a indiferente marcha, camiño do infinito, mentras cerraba a noite silenciosa os seus loitos tristísimos en torno da estranxeira na súa patria, que, sin lar nin arrimo, sentada na baranda contemplaba cal brilaban os lumes fugitivos. Follas novas, estranxeira na súa patria. Cando me poñan o hábito, sei que o levo. Cando me metan na caixa, sei que a teño.
cando o responso me mate, me caten se hai que pegarlle aos cregos, e cando, cando dentro da cova, que aínda me leve San Pedro, se só é pensalo non río, cunha risa dos deños, que hai que enterrar, ande enterrarme, anque non lles den tiñeiro de follas novas. Cando vos oio tocar, campaniñas, campaniñas, sen querer torno a chorar. Cando de lonxe vos oio, penso que por min chamades e das entrañas me doio. Doiome de dor ferida, que antes tiña vida enteira e hoxe teño media vida. Solo media me deixaron, os que alo me trouxeron, os que alo me roubaron. Non me roubarán traidores, ai, uns amores toliños, ai uns toliños amores. Que os amores xa fuxiron, as soidades viñeron e de pena me consumiron. Campanas de Bazabal, partiu. Un repoludo gaiteiro, de pano sedán vestido, como un príncipe cumprido, cariñoso e falangueiro, entre os mozos o primeiro, e na súa idade sin par, tiña costume en cantar aló pola mañanciña, con esta miña gaitiña, as nenas hei de engañar. Sempre pola vila entraba con aquel de señorío, sempre con ponxante brío, con tambor se acompasaba, e sin a gaita sopraba, era tan doce soprar, que ben fixeran cantar aló pola mañanciña. Con esta miña gaitiña, as nenas hei de engañar. Todas por el reloucaban, todas por el se morrían, se o tiñan cerca sorrían, se o tiñan lonxe choraban. Mal pecado, non coidaban que aquel seu frolear tiña costume en cantar aló pola mañanciña, con esta miña gaitiña, as nenas hei de engañar. Pase niño, vou pola tarde calada de Bastavales camiño. Camiño do meu contento, e en tanto o sol non se esconde, nunha pedriña me sento. E sentada estou mirando como a lúa vai saindo, como o sol se vai deitando. Cal se deita, cal se esconde, mentres tanto corre a lúa sin saberse pronde. Pra donde vai tan soia, sin que os tristes que a miramos nin nos fale, nin nos oia. Que se oíra e nos falara, moitas cousas lle dixera, moitas cousas lle contara. Cantar el galego. Nascín cando as plantas nasen. Nascín cando as plantas nasen, no mes das flores nascín, nunha alborada mainiña, nunha alborada de abril. Por eso me chaman rosa, maisa do triste sorrir, con espiñas para todas, sin ninguna para ti. Desde que che quixen ingrato, todo acabou para min. Que eras ti, para min todo, miña gloria e meu vivir. De que pois te queixas, Mauro? De que pois te queixas, di? Cando sabes que morrera, por te contemplar feliz. Duro cravo me cravaches, con ese teu maldecir, con ese teu pedir tolo que non sei que quer de min. Pois diche canto dar puden, avariciosa de ti. O meu corazón che mando, cunha chave para o abrir. Nin eu teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. Cantares galegos.
Bendita a Virxe da Barca, bendita para sempre sea. Miña Virxe milagrosa, en quen tanto se recrea. Todos van por visitala, todos ali van por vela, na súa barca dourada, na súa barca pequena, donde están dous anxeliños que reman, sempre adoradores teña nunha embarcación de pedra. Ali, porque Dios o quixo, ali chegou milagrosa. Cantares gallegos. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, o pé dos meus cabezales, tornas facéndome mofa. Cando, masino que sida, no mesmo sol te me amostras, e eres a estrela que brila, e eres o vento que zoa. Si cantan, esti que encantas, si choran, esti que enchoras, e es o marmurio do río, e esa noite e esa aurora. Es todo, en todo estás, e ti es todo, pra min e en min mesma moras, ni me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombras. Follas novas. No ceo, azul clarísimo, no chan, verdor intenso, no fondo da alma miña, todo sombriso e negro. Que alegre romaría, que risas e contentes, e os meus ollos en tanto de baguas están cheos, cubertos de verdura, brillan os campos frescos, mentres que a fel amarga rebosa no meu peito. Follas novas. Pra Habana. Este vaise e aquel vaise, e todos, todos se van. Galicia, sin homes quedas, que te poidan traballar. Tes en cambio orfos e orfas, e campos de soledad, e nais que non teñen fillos, e fillos que non ten pais. E tes corazos que sufren longas ausencias mortás, viudas de vivos e mortos, que ninguén consolará. Cantares galegos. O que iba a ler xa o lero, entón me vou a reducir o de eu ben vin o moucho en riba daquel penedo, non che teño medo, moucho, moucho, non che teño medo. Silencio, a man nerviosa e palpitante o seo, as niebras nos meus ollos condensadas, con un mundo de dudas nos sentidos e un mundo de tormentos nas entrañas. Sentindo como loitan en sin igual batalla, inmortales deseos que atormentan e rencores que matan. Moio na propia sangue a pura bruma, rompendo a vena hinchada. E escribo, escribo, para que? Volvede o máis fondo da alma tempestosas imaxes. Ide a morar cas mortas relembranzas. Que a man tembrosa no papel só escriba palabras e palabras e palabras. Da idea a formar inmaculada e pura. Donde quedou velada? Follas novas. Thank you.
Bueno, pues vou rematar lendo o poema de Negra Sombra. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, o pé dos meus cabezales tornas facéndome mofa. Cando machino que sida, no mesmo sol se te me amostras, y eres a estrela que brila, y eres o vento que zoa. Si cantan, esti que cantas, si choran, esti que choras, y es o murmullo do río, y esa noite y esa aurora. En todo estás, e ti es todo, para min, y en mí mesma moras, ni me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombras. Pois... agradecervos a presenza, a participación, a colaboración, o Centro Sociocomunitario, as Faíscas, as Lumieiras, o Alexandro Gaiteiro. E ahora sí, se queredes seguir cantando e tocando, sin problema. E aí al lado temos un caldiño para tomar, todo aquel que nos quere acompañar. Graciñas, que viva sempre Rosalía.